Veciños, veciñas, visitantes, alcaldesa, concelleiros, concelleiras, amigos todos. Deixádeme expresar o agradecemento por esta oportunidade tan especial, a de ser o pregoeiro infantil das festas de San Roque de 2025. Moitas grazas, de corazón. Gracias a ti. Aí. Mario. Gustaríame mencionar algunhas persoas, porque vos quero falar dese Betanzos que non sae nas guías turísticas, dun Betanzos colectivo, no que estamos todos. Refírome a Betanzos como unha paisaxe humana, lembrando a xente que fai desta histórica cidade un lugar aínda máis especial, comezando pola miña familia e amigos. Por exemplo, nos folletos de turismo nunca se fala das cuidadoras do comedor do Vales Villamarín. Persoas Grazas. Persoas que tanto miraron e miran por nós. Mulleres como Julia, Bea, Pili, Ana, Tamara, Joli, Lupe e Nieves. Gustaríame que tiveramos máis consciencia do seu labor. Sen saír deste colexio, onde nos formamos boa parte dos rapaces da cidade, quixera lembrar algúns profesores que deixaron pegada en min grazas á súa forma de ensinar, a súa exixencia e talante. No meu caso, quero citar a Ventura, a Tita, a Marisa e a Teté. Tamén tive na sorte de ser alumno de Eva Carro, unha mestra que a vida puxo no meu camiño Gracias. Unha mestra que a vida puxo no meu camiño cando eu aínda levaba mandilón amarelo. Xa hai tempo que Eva non está connosco, pero tamén quero aproveitar a vosa atención para lembrala unha vez máis. As persoas que se recordan nunca marchan. Agora formo parte do Instituto Francisco Aguiar, onde Uxía, Xan, Jesús e Elena, entre outros, me amosan o amor a aprender. Neste balcón estivo onte un adestrador moi querido en Betanzos e por todo o deportivismo. Tamén desde aquí vos falou un piragüista de ouro. Eu, desde a miña modestia, tamén son deportista. Adestro no Club Santo Domingo de baloncesto, do que me sinto moi orgulloso de formar parte. E non me chamedes exagerado se digo que en Betanzos temos, desde este ano, o mellor polideportivo do mundo. Realmente é igual que o ano pasado, pero agora ten alma. A de José María Baleiro Iglesias. Para nós sempre tocayo. Por iso, o pabellón leva o seu nome, en letras ben grandes, como grande era o seu corazón. Fixadevos agora nese grupo armado con clarinetes, trombóns ou frautas. Eu tamén teño a sorte de formar parte da Banda Municipal de Música de Betanzos, dirixida por Juan Ferrer. A sorte de pertencer a esta familia da que non nos van falar na oficina de turismo, pero que dá espírito ás festas. Esta banda tamén é marca Betanzos. Un gran aplauso para eles. Co comezo das festas, imos celebrar o reencontro, a troula, a amizade. Pasaremos máis dunha semana entre concertos, caneiros, actividades, xogos e un globo que nos representa a todos. E cando digo todos, tamén me refiro aos que non están entre nós. Por iso, hoxe lembro a Janel. El era o conserxe cando eu ia ás clases do conservatorio, pero sobre todo era un voluntario de protección civil.
Un voluntario con mayúsculas. Por iso, o voto de menos. Janel forma parte desa paisaxe humana de Betanzos, estea onde estea. Mañá, cando vexamos subir o globo, o número 150, quedaremos mirando cara ao ceo. Vou vos pedir que, nese momento, amosedes o voso mellor sorriso, porque estou seguro de que alguén nos estará a tomar unha fotografía. Porque ali arriba vai estar César Delgado coa súa cámara ampliando a memoria viva de Betanzos. O noso retratista oficial, que finou este ano, tamén segue entre nós. Deixádeme repetilo, as persoas que se recordan nunca marchan. E César, para min, foi case como un avó ao que lle gustaría vernos contentos, felices, gozando dunhas festas únicas como son as de Betanzos. Así que toca sorrir, bailar, correr sen rumbo, celebrar a vida, algo que tampouco debemos esquecer cando rematen as festas. Pero dende hoxe temos unha chea de argumentos para non parar de celebrar. Argumentos que se chaman Panorama, París de Noia, Olympus, Budiño ou Tributo de Aba. Non vou relatar todo o programa que xa ben coñecedes, pero anímovos a participar nas moitísimas actividades, moitas delas deportivas. E aos rapaces e rapazas, non deixedes a ningún familiar sen lle pedir cartos para gozar das atraccións, dos xogos, de ceas en pandilla. En definitiva, para celebrar as festas en amizade. Viva San Roque! ¡Viva! Viva Betanzos! ¡Viva! Muy bien, muy bien. Gracias. Los listos, Sí, están ahí.